Que tal? Benvidos a un novo Preguntoiro. Estivemos falando esta semana cos voceiros e con concelleiros dos partidos da oposición. Hoxe imos falar co Goberno, con Compostela Aberta. Acompáñanos o concelleiro Xan Duro. Xan, benvido, moi boas. Hola, boas. Pois, tanto con Rubén Cela como con Paco Reyes, e no caso do PP, co concelleiro Alejandro Sánchez Brunet, estivemos analizando esta semana os orzamentos, posto que están xa vostedes en conversas, en negociacións. Cada un tiña un pouco a súa visión. Eu quero lle preguntar pola súa, así en xeral, como vostede está participando neses encontros, como está vendo a situación, que sensación ten agora mesmo? Podese chegar a algún consenso rápido? Ben, a esperanza é o último que se perde. Ahora mesmo ainda estamos nas fases iniciais de intercambio de documentación un pouco exploratoria, non chegamos aínda a propostas concretas. Algunha un pouco xenérica aportou o Partido Popular, tamén o PSOE fixo algunha, pero non chegamos aínda a baixar os números en concreto. Un pouco máis da filosofía que hai detrás dos orzamentos, e nese sentido a miña sensación persoal, non é unha opinión de grupo municipal, eu creo que hai posibilidades de entendemento claras tanto co Bloque Nacionalista Galego como co Partido Socialista. É dicir, todos entendemos que a cidade necesita uns orzamentos sociais, que son os que propón Compostela Aberta, e ten unha clara necesidade de mantemento, e nese sentido podemos subir aquí e baixar alá, pero eu creo que filosóficamente os orzamentos permítenos achegar posturas con eses dous partidos. Co Partido Popular, pois, xa o vexo non difícil, porque non queran chegar ao acordo, pero o punto de saída deles que non son os seus orzamentos e, por tanto, non os comparten nin filosóficamente, entón, eso, pois, de chegar a un acordo vai requirir bastante máis traballo político, ao que estamos dispostos, por suposto. O que sí estamos vendo nestes días de entrevistas é unha situación un pouco estrana, un pouco contradictoria, porque é certo que moitas veces dende o PSOE teñen dito que Compostela Aberta é unha decepción porque son un pouco continuistas da política do PP cando tiña que ser todo o contrario. Sen embargo, o PP para nada ve coincidencias entre vostedes e eles, e sobre todo neses orzamentos. Vostede supoño que será da opinión de que hai moita distancia. Non sei como... Sideral, a distancia é sideral, pero tamén temos que entender o que tamén a política, non digo que comparta eu esa idea do que debera ser a política, pero a política tal como se entende ou tal como funciona na realidade ten unha parte moi importante de espectáculo cara ao público, cara á cidadanía, e eso, pois, non quero chamarlle postureo, pois chamémoslle eso, xestos de cara á galería, pero que realmente logo te sentas nunha mesa a falar e as cousas evidentemente non son así. A oposición ten que facer o seu papel, e eles entenden que o está facendo, e Compostela Aberta ten que facer o seu, que é escoitar, discutir e analizar, pero con números e papéis de antes. As declaracións altisonantes nun proceso de negociación realmente non conducen a nada. Vostede ve neses primeiros contactos que o BNG e o PSOE, neste caso, poidan estar decepcionados co Goberno de Compostela Aberta, porque, como dicía, iso teñen manifestado varias veces aquí. Por exemplo, Rubén Cela en algún momento chegou a decir que para ter este goberno, que se esperaba máis del, pois que quedaba co anterior. Entón non sei agora nestas conversas dos orzamentos se ven algunha decepción pola súa parte. Vale, eu non estaba cando, non sei en que contexto fixo ese comentario Rubén Cela, evidentemente, estou seguro que non o cree. É un pouco unha boutade ou unha arroutada, digamos, de momento. Como che dixen antes, creemos que dentro das limitacións, porque temos que entender tamén que este Concello ten unhas limitacións de ingresos moi importantes debido a decisión, a votación que tuvemos na discusión do IBI e dos ingresos, perdemos casi 3 millóns de euros de ingresos, e iso condiciona como facer unhos orzamentos. Tamén está restringido por leis estatal que condicionan a túa capacidade de desenvolver as túas políticas. Entón, nós o que si defendemos que estes orzamentos non son os que nos quixeramos ter, evidentemente, son os que podemos ter neste momento que a situación económica do Concello, e que sí que nos permite definir e levar a cabo o proceso para o que se presentou Compostela Aberta ás eleccións, que é dicir que apostar por unha Compostela social e por unha Compostela cultural e por unha Compostela para todos. Por que o digo? Porque o maior incremento que temos en partidas
orzamentarias son, con diferencia para servicios sociais, por suposto, pero tamén para o mantemento da cidade, non para as grandes obras faraónicas, que esta cidade creo que xa está un pouco farta dese tipo de obras que logo non se atende ás necesidades do día a día dos barrios, dos veciños, das veciñas, nin das parroquias, e que realmente é o que te fai máis ou menos agradable ou atractivo vivir nunha cidade. Entón, esa partida tamén está moi incrementada e sempre apostamos en recuperar a Compostela cultural, a Compostela que se convertiu nunha referencia nos principios dos 90, de vanguarda, de cultura, de aproveitar esa cultura, non só cultura subvencionada, sino xeradores de espazos onde a cultura poda desenvolverse autónomamente e servir a súa vez de motor económico en parte da cidade. Entón, esas tres liñas están plasmadas nos orzamentos, non ca cantidade de euros que quixéramos poñer, pero porque non dispoñemos deles, pero sí que o nivel filosófico e práctico son os orzamentos absolutamente distintos aos do Partido Popular, e eu creo que, matizando partida aquí e alá, son perfectamente asumibles por calqueira dos grupos da oposición. Que exemplos poderíamos poñer deses pequenos detalles, por decirlo así, que vostede dicía, non obras faraónicas, senón pequenas intervencións que se poidan facer? De que estaríamos a falar? Pois desde un tema estrela esta semana, que son as fochancas, mantemento de beirarrúas, desbroces na zona rural, mantemento de taxeas e de sumidoiros, quer dicir, esas pequenas obras, insisto, do día a día, que son os que realmente perciben as persoas de cada barrio, xa na época electoral e desde que estamos no goberno, todas as semanas achegámonos a 3 ou 4 a falar con 3 ou 4 asociacións de veciños, visitamos onde nos queren eles levar, ensinar os seus problemas, tomamos nota deles, orzamentamos e preparamos o proceso de arranxar esos problemas. En moitos casos arranxámonos no momento se podemos, noutro teñen que entrar en partidas orzamentarias que están vinculadas á aprobación destos orzamentos, pero son esos pequenos detalles, esos calqueira que pase por esta cidade ve que está nun estado bastante deplorable. E o goberno está traballando en solucionalo. Que problema ten o goberno actualmente? Que estamos nuns orzamentos que aínda son os orzamentos do Partido Popular, son orzamentos que xa están totalmente agotados, as partidas estaban agotadas, hai contratos con empresas de mantemento que rematan en marzo, pero que xa agotaron os cartos que había para gastar nelas. Entón, non nos permite contratar novas empresas hasta que remate ese contrato. Quer dizer, hai unha serie de aspectos burocráticos de tramitación e de legalidade administrativa que fan bastante complexo enfrontar as necesidades da cidade ca celeridade que as persoas teñen dereito e razón en exixir. En mudar esas dinámicas e buscar saída a esos problemas é no que estamos traballando. Sei que parece que o goberno non atende nada cada vez que lle chaman a que lle arreglen unha fochanca, estamos arreglando algunhas, estamos arreglando as cousas que agora mesmo podemos arreglar, e eu agardo que nun máximo de 15 días podamos xa desenvolver un programa máis intenso para afrontar estes arreglos de emerxencias da que estamos moi necesitados. Polo tanto, úrselles ter uns novos orzamentos, polo que vostede di que están aínda cos do anterior goberno. Ademais, iso era tamén unha das críticas da oposición, non que non se aprobaran aínda, senón que non comezaran esas conversacións un pouco antes para poder apuralos o máximo posible. Vostede cree que están en tempo, que precisaron de todo ese tempo para facer este anteproxecto? A ver, quizáis é unha sensación persoal miña que dá unha sensación que a miña vida anterior a estar no Concello pasou hai 3 ou 4 anos, pero foi fai 7 meses. Nos entramos hai 7 meses neste Concello. En 7 meses tes capacidade de facer o que podes chegar a facer. Entendamos, entramos no mediados de xuño, logo está o Brán, no Brán a vida municipal decai moito, a vida municipal administrativa, refírome, que o traballo funcionarial pois son as épocas de vacacións como ten os que teñen a sorte de telas. Logo xa estamos no mes de setembro, que dicir, isto é un proceso primeiro de saber como están as contas, de saber que hai, que non hai, de saber como está organizado o Concello hasta o detalle, e iso é un proceso de aprendizaxe e de traballo que non se fai dun mes para outro, que dicir, ter presentado a finais de xaneiro unhos orzamentos ben sustentados, ben estructurados e absolutamente creíbles e veraces, creo que é un logro, non é unha mácula en Compostela Aberta. Telo feito en 7 meses, e de feito, pois estamos tendo estas conversas, e insisto, eu a sensación que teño do seu proceso non é en absoluto negativo.
Como vostede dicía, retomando o asunto das fochancas, estivose a falar moito nos últimos días deste problema. Non sei se é un problema que sucedeu nestes últimos meses, nos que están vostedes gobernando, ou se creen que é herdado, que non houbo suficiente mantemento antes. No, creo que é evidente calqueira que unha cidade non se deteriora a este nivel en 7 meses. Hai que ter en conta que nos anos 2013 e 2014 prácticamente, o sea, non había cero orzamento, por exemplo, para pavimentación na cidade. No 2015 hubo 150.000 euros, se non lembro mal. Con eso non dá nin para empezar. Entón, claro, chega a Compostela Aberta e con razón a xente síselle que solucione os problemas que teñen, pero isto é unha deixadez que ven de atrás e que nos, pois, polo agora, ainda non podemos intervir co nivel de intensidade que nos gustaría, pero unha cidade non se deteriora en 7 meses, unha cidade é un proceso de abandono e de, pois, concentrar os gastos en partidas que, pois, os anteriores gobernos valoraban como importantes e a que nos parece un erro porque detraes cartos do que é realmente necesario nunha cidade que é o mantemento. Vou volver atrás porque antes mencionaba vostede unha cuestión, un apuntamento, falaba desas ordenanzas fiscais, deses impostos. É certo que estes días tamén membros da oposición estiveron a dicir que nestes orzamentos demóstrase que non era preciso subir os impostos como era a intención inicial de Compostela Aberta. Vostede ten esa visión tamén? A ver. Ou por que pensa que eles o poidan ver así? A ver, na excusa de mal pagador ou de mal xestionador que se puxo no pleno onde se tumbaron as ordenanzas fiscais de Compostela Aberta, se falaba que se podían conseguir ingresos por outras vías, tipo subvención, etc. E, por suposto, que si se poden, e de feito neste orzamento hai grandes partidas condicionadas a recibir subvencións. O que non se lembrou de explicar a oposición que as subvencións só sirven para investimento, non sirven para gasto corriente. E este Concello ten un grave problema de estrutura interna, ten un grave problema de persoal, ten un grave problema de mantemento, e iso non se consiguen esos cartos, non son investimentos, son outras partidas que non poden vir de subvencións. Aí é onde se fai o dano máis grave. Para desenvolver todas as políticas que queras desenvolver necesitas unha estrutura e necesitas cubrir unhos gastos corrientes que ten este Concello que o feito de non aprobar non só non aprobar as ordenanzas fiscais, sino reducilas ao nivel que se reduciron, pois compromete tremendamente ese proceso de xestión interna. Para ir rematando con esta análise dos orzamentos, outra cuestión que estivo tamén un pouco no centro da polémica ou que causou controversia polas declaracións dos membros da oposición foron esas subvencións nominativas, esas axudas, esas aportacións que o goberno fai directamente a quen considera preciso. Que lle parece toda esta polémica que xurdiu? Ademais, tamén critican moito o modelo de subvención nominativa que quizáis se habería que cambialo para que non sexan sempre esas concesións directas. Non sei se vostedes tamén abogan paulatinamente ir cambiando ese modelo ou ese sistema de aportar axudas. Ben, aquí falamos de dúas cousas distintas. Falamos dunha hipocresía que a nos deixanos abrallado por parte do resto dos grupos municipais que empregaron a mesma ferramenta cando estuveran no goberno, que agora de repente parece ser que é un escándalo facela. Sí que concordamos, e de feito levámoslo no noso programa electoral, un cambio progresivo do tipo do sistema de subvención, desde a subvención nominais a subvencións por concorrencia competitiva. Pero iso non permite, o sea, non se pode aplicar a todo tipo de subvencións. Poñamos un caso, se a Diputación da Coruña non dá unha subvención nominativa ao auditorio ou á banda de música, non tería existencia. Son partidas moi concretas para feitos moi concretos que non podes competir, non se pode presentar a banda de música de Melide aquí a loitar por unha subvención nominativa. Perdón, por unha subvención de concorrencia competitiva. Entón, ese proceso sí que o imos encetar e cada vez imos ir delimitando o que son realmente necesarias nominativas e non. Pero, insisto, levamos aquí 7 meses, o que non se pode facer nunha cidade
pegar un carpetazo e un cambio de, digamos, darlle a volta a tortilla en 3 meses, porque as persoas que, o sistema que mantén unha serie de asociacións, colaboracións, non pode quedar en cero de repente porque deixas a moita xente en precario. Entón, vai ser un proceso progresivo, sí que se diminuíron partidas a determinados colectivos, se abriron partidas a outros colectivos nodos, se reinvertiron partidas en servicios municipais que xa atendían necesidades que tamén atendían outros colectivos, se fixo unha especie de, digamos, tentando manter un equilibrio e iniciar ese proceso, pero é un proceso que supón un cambio de mentalidade dentro das propias asociacións, o que non as podes deixalas tiradas sin darlles unha alternativa. Entón, pois ahora xa, para os seguintes orzamentos, xa poderemos falar máis devagar con elas e artellar ese camiño para unha subvención de concorrencia competitiva que realmente son máis xustas que as nominativas. Vostedes fixeron ese reparto seguindo os seus criterios, por suposto porque son o goberno, pero non sei se comprenden que ao mellor algunhas decisións non se entendan. Por exemplo, falo de quitarlle esa subvención ao Banco de Alimentos ou reducir ya Proxecto Home e dar máis cartos a outras entidades. Comprenden que ao mellor non todo o mundo segue os mesmos criterios, non? Si, porto, todas as decisións políticas teñen pros e contras e teñen xente a favor e xente en contra. O que nos intentamos sustentar sobre un razonamento que se pode compartir ou non, pero que defenda todas estas decisións. No caso do Proxecto Home, non se lle elimina a subvención, se lle retraen ahora mesmo, non sei se 12.000 ou 15.000 euros, non o teño na memoria. Sobre 17, creo recordar. Pois 17, pero ainda lle queda unha partida moi importante de subvención nominativa. Por que se lle retira ali? Porque se están trasladando cartos ao MAD, que é o Servicio Municipal de Atención ao Drogodependiente. Entón, entendemos non é que deixemos abandonados a xente que ten problemas de drogodependencia, senón estamos redistribuindo cara a un servicio municipal que hai que potenciar e mellorar. E nese sentido, pois, hai moitas outras que entran, se empeza a traballar pois, ca Asociación do Síndrome de Down, a Asociación Sarela, que entran unha serie de asociacións que non estaban cubertas e que ahora teñen unha axuda para seguir desenvolvemento o seu traballo porque necesítano. Aquí non se deixou a ningunha asociación sin subvención. E o do Banco de Alimentos, a subvención do Concello non era para mercar alimentos, era para axudar a distribución. Que fixo o Concello? Coller esas axudas e incrementar hasta 200.000 euros as becas de comedor para facilitar o mesmo servicio, as familias que necesitan teñen un comedor escolar para os fillos e tal, para que poidan comer. Son formas de entender os servicios sociais que, pois, evidentemente, hai xente que o comparte que non, pero eu creo que están perfectamente xustificadas e teñen un razonamento político e social detrás perfectamente defendible. Pois imos deixar xa os orzamentos porque temos que falar tamén do outro asunto do que tamén se ten escrito e falado moito, esa adxudicación dos comedores escolares, agora que vostede tamén mencionaba ese tema. Abriuse un terceiro procedimento, negociados en publicidade, que se vai desenvolver pola vía da urxencia, porque a verdade é que é bastante urxente que por fin se adxudique ese servizo. Convidan a 3 empresas, parece que hai unha cuarta que tamén estaría interesada en facerse cargo deste servizo. Non sei agora mesmo vostedes que pensan da situación. É todo un cúmulo de despropósitos ou realmente hai que facer autocrítica e eses pregos había que cambialos porque non se axustaban ás necesidades? A autocrítica eu creo que debe ser colectiva, evidentemente aquí pasaron cousas que aínda non están moi ben definidas porque eu creo que non houve ningún concello que pasara unha situación tan kafkiana na tramitación dun expediente con empresas renunciando ao servicio en cadena, etc. Eso temos pensado iniciar un estudio de ver exactamente que pasou para que non volva a acontecer. Como te ben dís, agora que estamos no proceso de adxudicar, por urxencia, pero quero insistir, esa urxencia é un trámite, unha categoría administrativa para acelerar un proceso. Non é porque seña urxente porque os comedores non estén atendidos. Non hubo ningún neno, ningún colexo que lle faltara unha comida en todo este proceso. Así que iso hai que separar bastante ben o que é un proceso administrativo que evidentemente é kafkiano, non ten discusión, e xa chegará o tempo de investigar por qué, e o que é o propio servicio de comedores que está perfectamente garantido e non tuvo ningún problema. Entón, que nos quedan? Pois nos quedarán alrededor de 15 días hasta saber o resultado final, pero non hai ningún, digamos, problema para as familias no servicio de comedores. Hai un problema administrativo, sen dúbida, e a ver se o conseguimos solucionar.
E Alejandro Sánchez Brunete, o concelleiro do PP que estivo onte aquí na entrevista, dicía que no Grupo Popular teñen un pouco a sensación de que se lle estivera pasado a eles este feito, esta situación tan controvertida, houberan pedido dimisións e que houberan sufrido, por decirlo así, un linchamento público, e que teñen a impresión de que con vostedes a xente está sendo máis comprensiva ou máis permisiva. Que lle parece? Eu creo que o Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular, menos comprensiva e permisiva o que queiras en absoluto. Igual, e isto é unha especulación miña persoal, o que si fixo Compostela Aberta e o mellor non tería feito o Partido Popular é sentarse continuamente cas empresas, cos traballadores, cos pais e nais, cas AMPAs, ca Federación de AMPAs Galegas, a explicarlles cal era a situación, tranquilizando e ponendolle as cousas claras, nunca enganando ni mentindo. Logo, bueno, pues, si o proceso administrativo foise complicando cada vez máis, pero sí que hubo unha interlocución permanente, sempre se deron explicacións que se pediron, e iso, pues, a par de que nunca fallou unha comida en ningún comedor, eu creo que iso sirve para tranquilizar, pero estou seguro que calqueira pai e nai desta cidade é crítica co proceso. Eu son crítico e son parte deles, non ten dúbida. Pero si explicas e garantizas diante da xente e estás explicando o que estás tentando facer, pois todos sabemos que, bueno, todos podemos chegar a ser comprensivos. Eu creo que aí pode estar, pode radicar a diferencia entre un hipotético caso do Partido Popular e o noso. Dicía esta mañá o concelleiro de Educación, Manuel Dios, que el nunca pediría a dimisión se estiveran na parte contraria. Non sei vostede se sería tamén desa opinión. Si me sitúo no proceso posiblemente sería moi crítico, pero non pediría dimisións, porque realmente o nivel de responsabilidade sobre este aspecto é relativo. Pero, bueno, estamos falando de hipótesis que non sei moi ben que dicirche. Teríame que ver no momento e ver a realidade. Pois imos deixar os comedores, porque antes de rematar quero tocar un tema que lle toca moi de cerca porque corresponde á súa área, á súa concellería. Sí. Falamos desas cámaras fotorroxos que nos últimos días están sendo moi cuestionadas. Dende a oposición din que só teñen vostedes afán recadador con estas cámaras. Hai certas dúbidas por unha sentenza do Supremo con respecto a este dispositivo na cidade de San Sebastián. Hai dúbidas de se son legais. Vostede que responde a toda esa polémica? Ben, vamos por partes. En primeiro lugar, a sentencia contraria ao sistema de fotorroxos de Donosti do 15 de novembro. Este tema saltou porque ahora presentamos os orzamentos e existen unhas partidas de previsión de multas. Non saltou porque houbera ningunha preocupación legal. E a parte saltou inducida, pois supoño que por a oposición ou por parte da oposición. Non ten nada que ver, a sentencia o que di que o sistema de fotorroxos de Donosti necesita unha verificación para que seña legal e non a estaban facendo. Punto. Non di máis. O sistema de Donosti vai en función de tempo. Hai un reloxo que marca o tempo das fotos. O sistema de Compostela vai en función de fotos dunha detección de matrícula na que sai. Se saca nunhas delas se sacan 4 fotos, nas outras sacanse 7, desde antes de pasar o semáforo hasta despois de pasar o semáforo. E esa cámara non se pon en marcha hasta que se conecta ao semáforo vermello. En ámbar non está funcionando. Entón, está perfectamente validada, está cuberta pola Lei de Protección de Datos. As propias multas non saen automáticamente cara aos usuarios infractores. Validas unha a unha un policía local de Santiago para ver que efectivamente cometeuse a infracción. E logo, que me parece dunha responsabilidade que me deixa sin palabras, falar de afán de recaudación cando estamos falando dun delito de tráfico. Saltarse un semáforo é un delito e xera un perigo enorme sobre o resto dos usuarios da vía pública que respetamos as normas. Entón, e xa para abondar estes fotorroxos, que eu estou absolutamente de acordo con instalalos, están contemplados no pliego de adxudicación da empresa que tramita as multas. Presentáronos como unha mellora e se aceptou unha mellora. Eso está desde o mes de marzo aceptado. É dicir, é un proceso que iniciou o Partido Popular, que é o que máis está criticando este proceso. O Partido Popular solicitoulle a Policía Local
un informe para ver onde podían poñer 3 semáforos. Non lle solicitou a Policía Local un informe dicindo debemos poñer os 3 semáforos. Están obligados a poñer os 3 semáforos porque está recollido nese prego. Eso é algo que nos, aínda concordando ca medida, que decir, non podemos evitar poñelos. Entón, poñense nos sitios que realmente son un perigo. E non hai ningún problema. Non queremos recadar, porque con que non salten o semáforo non ingresa o Concello un peso. E outra cousa que quería matizar con estas declaracións do afán recadatorio, aquí parece que a recadación das multas a leva o concelleiro de tráfico, o alcalde. Non, as recadacións das multas son ingresos para o conxunto do municipio, para toda a cidadanía do municipio, e sobre infractores que están facendo delitos de tráfico. Non están deixando o coche aparcado en doble fila, están saltando esos semáforos e poñendo en risco a vida do resto dos usuarios. Así que se seamos un pouco responsables neste debate, e centremos xa no que é importante, que é obrigar a cumplir as normas de tráfico para evitar accidentes. De feito, desde que están en marcha os fotorroxos, pos últimos datos que teño do de os Concheiros, Fontiñas e Avenida de Lugo, leva 2 anos sin accidentes. E era un sitio con moitos accidentes. Este ano só hubo 2 accidentes no da Praza de España. Non hubo atropelos no de Amor Ruibal, que decir, están dando resultado. Esperemos que no vindeiro ano se note estatísticamente aínda máis eses resultados, pero é que me parece, insisto, irresponsable trasladar un debate de seguridade vial e de delitos a un suposto afán recadatorio. E outra das cámaras está en Romero Donallo tamén, para rematar ou completar onde están situados eses dispositivos. Precisamente o seu antecesor neste cargo, na área de tráfico, e Sánchez Brunete, o concelleiro do PP, dicía onte que a súa única crítica con estas cámaras fotorroxos é que non están a cumprir a súa función, porque a súa función sería que os condutores, ao saber que están esas cámaras, procurarían frear, non acelerar e saltarse o semáforo en vermello. Entón, que se hai tantas multas, parece que ou non están ben sinalizadas ou non se lles deu publicidade. Non sei vostede que pensa. Como ti ben sabes, porque se non lembro mal, estuveches na rolda de prensa que dimos no mes de setembro anunciando a instalación deses 3 novos fotorroxos, anunciámoslo prácticamente un mes antes de que se puxeran en funcionamento, avisando que iba a haber ese período, que a xente se dera conta. Todas están perfectamente, teñen un cartel indicando que están aí, indicando que cumpren a lei de protección de datos. Escoitelle outro día unha crítica, creo que foi a Paco Reyes, sobre que o de... Que estaban tapados. O de Romero Donallo estaba tapado. Ten razón, efectivamente, fun hoxe a comprobalo, e hai unhas polas que crecieron ali dun dos arbustos que depende por onde te chegues, pode estar tapado. Ahora mesmo quedaban operarios movendo o sinal para que xa non vai a ter ese problema. Non é intencionado, entón, estar ocultando eses carteles. Neste momento medraron polas e hai que cortalas ou hai que mover xanal, esas cousas pasan, pero o resto están perfectamente visibles, non hai ninguna atención. Eu estaría encantado de non recaudar un peso de multas de saltarse un semáforo en vello, de verdade, porque iso daríanos moitísima máis tranquilidade á xente que non estamos ocupados na xestión do tráfico desta cidade. Pero estaría de acordo un pouco con ese razoamento de que estas cámaras contribúan a que non haxa esas multas porque a xente se xa máis consciente de que non hai que saltarse os semáforos. Esa é a súa función, entón, o aviso é unha das medidas, pero, bueno, o aviso poden velo ou non, pero estou seguro que no momento que chega a multa ca foto a túa casa, ca sanción e a retirada de puntos, eso sí que crea conciencia de seguridade vial. Entón, por eso, para ver a evolución da incidencia que ten unha medida desta sobre a seguridade vial, hai que deixar paso, polo menos, un ano e pico. Estos instaláronse no mes empezaron a funcionar no mes de outubro, así que ainda non hai tempo a avaliar se realmente teñen incidencia ou non teñen incidencia. Ben, pois con estas cámaras xa imos rematar a entrevista, Xan, agradecerlle, como sempre, que nos acompaña. É un placer. E nos volveremos na semana que ven con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.